Bueno, empezamos, bos días. Rematamos este Consello Ordinario de Asunta despois desta semana un pouco extraordinaria. Esa tamén é a razón de empezar un poquinho máis tarde. Pido disculpas, pero, como digo, unha reunión ordinaria do Consello de Asunta de Galicia, polo tanto, paso, como sempre, a dar conta dos asuntos máis importantes. Arrancamos con, seguindo a tónica desta semana e derivado dos acordos, derivado das tomas de posesións hoxe no Consello de Asunta de Galicia, tamén coa mesma razón, incorporación a novos destinos, hoxe o Consello de Asunta de Galicia tomou decisión sobre ceses e nomeamentos de altos cargos cuya decisión lle corresponde, pois eso, ao Consello de Asunta de Galicia. Foi un Consello especial, a primeira vez en moitos anos, a verdade, en tantos como os mesmos que logo eu, que, como saben, non estaba presente Rosa Quintana, e tamén moitos anos xa dende que Francisco Conde era conselleiro e logo vicepresidente da Xunta de Galicia, por lo tanto, Consello especial por a incorporación xa primeiro Consello dos dous novos conselleiros, Elena Ribo e Alfonso Villares, e, como decía, tomamos acordos relacionados tamén que afectan a persoas, altos cargos da Xunta de Galicia, que debían ser cesados ou nomeados para sustituílos. Por lo tanto, hoxe o Consello de Xunta de Galicia acordou cesar a petición propia a directora da Axencia de Turismo de Galicia, Nava Castro, e a secretaria xeral de Igualdade, Susana López Abella, e tamén o director xeral de Persoas con Discapacidade, Fernando González Abeijón. Todos eles a petición propia. A todos eles quero agradecerlles os seus moitos anos, algúns deles, de servicio a Galicia, dende a Xunta, e desexarlles a mellor das sortes nas responsabilidades que asuman a partir deste momento. Cesan tamén dos delegados territoriais, o delegado da Xunta de Galicia en Pontevedra, Luís López, e a delegada da Xunta en Vigo, Marta Fernández Tapias. Isto respecto dos ceses. E o Consello hoxe aprobou o nomeamento de dous novos altos cargos que son os que sustituirán a estas dúas últimas persoas cesadas. O delegado da Xunta en Vigo e o delegado da Xunta en Pontevedra e a delegada da Xunta en Vigo. O delegado da Xunta de Galicia en Pontevedra será Agustín Reguera Ocampo e a delegada da Xunta en Vigo será Ana Ortiz Álvarez. Son dúas persoas con amplísima experiencia política e de xestión que agora se incorporan as súas novas responsabilidades. Agustín Reguera, como saben, levaba moitas legislaturas xa, moitos anos como alcalde de Sotomayor, natural de Arcade, licenciado en Ciencias Económicas e Empresariais. Durante a súa longa carreira, ademais de alcalde de Sotomayor, desempeñou postos como deputado provincial de Pontevedra, membro do Consello Asesor da Radio Televisión Española, membro da Comisión de Turismo da FEM, presidente da Axencia de Desenvolvemento Rural Vigo Baixo Miño, en definitiva, moitos cargos, tamén derivada da súa longa carreira política, que agora continúa como delegado da Xunta en Pontevedra. E a outra persoa designada, decía Ana Ortiz Álvarez, relevo natural, levaba 2 anos como secretaria territorial da Delegación da Xunta en Vigo, licenciada en Dereito, diplomada en Escola de Práctica Xurídica, ocupou durante un tempo, ademais, o cargo de subdelegado do Goberno en Pontevedra, ademais de outros moitos cargos da Xunta de Galicia, secretaria provincial da Consellería de Educación, subdirectora xeral de Familia, secretaria provincial da Consellería de Agricultura e Política Alimentaria, letrada do SMAC en Vigo. En definitiva, amplia experiencia que agora continúa como delegada da Xunta de Galicia en Vigo. Isto respecto dos ceses e nomeamentos que hoxe aprobou o Consello da Xunta de Galicia. Entrando xa en acordos sectoriais, o primeiro, a proposta da Consellería de Educación, continuamos coa colaboración que levamos dende o ano 2018 coa Comisión Fulbright, que para contribuir na Xunta de Galicia a sufragar parte dos gastos que lle supoñen os bolseiros galegos a súa estadías en programas internacionales, basicamente en Estados Unidos. Esta comisión asume unha parte importante dos gastos e a Xunta de Galicia os complementa cun convenio que volvimos a aprobar no Consello de hoxe, 558.000 euros, que van permitir a 57 investigadores galegos ver como se complementan os seus gastos para estadías en centros de ensino, en centros de investigación nos Estados Unidos. Outro acordo, a proposta da Consellería de Educación, foi o de renovar, aumentando nun 10%, a colaboración que na Xunta de Galicia se mantén con aqueles concellos que xestionan comedores escolares. Xa digo, aumentamos nun 10% para facer fronte ao aumento dos costes pola inflación. Este convenio supón colaborar con 14 concellos
que xestionan comedores escolares en 41 centros educativos e que benefician a máis de 3.600 escolares. Xa digo, son comedores que se xestionan en 2 concellos coa colaboración da Xunta de Galicia con este 1,1 millóns de euros que supón un 10% máis que o ano pasado. E, ademais, renovaremos un convenio que está en vigor coa Diputación de Pontevedra para o servicio de comedor adaptado do Centro de Educación Especial de Pontevedra. Son 24.000 euros e un convenio aparte deste convenio xeral de 1,1 millón de euros, pero tamén é para a mesma finalidade, neste caso non cun concello, senón coa Diputación de Pontevedra. Outro acordo, importante acordo, a proposta da Consellería de Educación é a creación e tamén a dotación económica de 4,5 millóns de euros para o primeiro Centro de Artes Digitais de Galicia, que vai ser tamén un dos primeiros en toda España. As artes digitais, queremos situar a Galicia como un referente nas artes digitais, motor cultural e económico cada vez máis potente, permite ademais a xeración de moitas empresas innovadoras, de moitos postos de traballo no eido digital, a divulgación do noso patrimonio a través das novas tecnoloxías e, en definitiva, poñemos con 4,5 millóns de euros en marcha este Centro de Artes Digitais de Galicia. Non vai ser preciso construir un edificio novo, que se vai facer é acondicionar os sotos que agora mesmo están baleiros na Cidade da Cultura, son 4.400 metros cuadrados, que ocupan o que estaba previsto no seu inicio, xa non foi, como saben, aparcadoiro do cancelado Teatro da Música. Eses sotos agora van ter unha utilidade, unha extensión moi grande, 4.400 metros cuadrados, e as obras se destinarán a tanto a acondicionalos como a equipalos. A previsión é que o centro comece a funcionar a mediados do ano 2025 e o objetivo deste centro é impulsar as tecnoloxías creativas dende a Xunta de Galicia, achegar proxectos de artes digitais e avanzar con todo na modernización do sector cultural. Acordo, cambiando de consellería, medio rural, dentro da política de modernización e adaptación dos regadíos que estamos levando a cabo na comarca da Limia, acordamos, despois de ter investido en acordos interiores 4 millóns para construir 40 pozos que dan servicio a 7.000 parcelas e casi 3.500 propietarios na comarca da Limia para cultivos intensivos, o Consello aprobou destinar a maiores deses 4 millóns 2,5 millóns de euros para obras de electrificación e bombeo que son necesarias para que eses pozos, eses 40 pozos que hai na Limia, funcionen. En total serían 6,5 millóns de euros, 4 millóns de euros xa investidos e 2,5 necesarios para poñelos en marcha con obras de electrificación e bombeo, como decía, e ímolo facer a través de un convenio coa Comunidade de Regantes Nova Limia, que é quen se vai encargar de facer estas obras e xestionar despois os pozos. Consellería de Medio Ambiente, continuando coa intención derivada das leyes de promoción do emprendemento que veu aprobando a Xunta de Galicia nos últimos anos, coa intención, como decía, de agilizar os trámites para desenvolver proxectos empresariais, sobre todo os que son especialmente complexos, nunca descoidando as garantías de legalidade e técnicas que son necesarias, o que acordamos foi aprobar o decreto que desenvolve a figura das entidades de colaboración ambiental, que estaban creadas por lei, pola Lei de Simplificación Administrativa do ano 2021, facía falta un decreto de desenvolvemento para que poderan empezar a funcionar, foi o que aprobamos hoxe. Que son as entidades de colaboración ambiental? Pois son entidades formadas por expertos recoñecidos que poden colaborar coa Xunta en momentos puntuais, en momentos, en proxectos de especial complexidade, colaboración de xeito directo, para, basicamente, a avaliación ambiental destes proxectos. Non se trata en ningún caso de sustituir por estas entidades que son privadas as funcións que se realizan os técnicos da Xunta, pero sí de complementarlos, moitas veces, en proxectos complexos que necesitan unha aportación a maiores da que poidan facer os propios técnicos da Xunta. Ao final, de unha asistencia técnica, tendo a última palabra a Xunta de Galicia. Se non hai proxectos, sobre todo os proxectos declarados industriais estratégicos, que se tardaría moito en tramitarse no tempo, porque xa digo que son moi complexos técnicamente, outros son moi innovadores, moi específicos, e se necesita esta figura de colaboración ambiental coa propia Xunta de Galicia. Esta fórmula xa demostrou a súa eficacia noutros eidos. A figura máis equiparable son as entidades de certificación de conformidade municipal, que xa existen, están creadas, xa existen dende hai casi 10 anos, as creou a Lei de Emprendemento
do ano 2013, levan funcionando en moitos concellos para situacións de tramitación complexa e agora se desenvolve o decreto que vai permitir que funcionen as entidades ambientais con esta mesma finalidade. Cambiando de consellería, Consellería de Sanidade, importante acordo, sobre todo polo seu montante económico, 200 millóns de euros para os próximos 4 anos, se refere á contratación centralizada do servicio de hemodiálise. Na actualidade hai máis de 2.100 pacientes que reciben dende os Sergas tratamento, teñen que someterse a tratamento de hemodiálise, unha terapia complexa na súa prestación, sobre todo unha cantidad tan importante de xente, se presta ademais en diversos lugares, nos propios hospitais, nos centros de diálise de carácter extrahospitalario, que tamén os hai, e incluso hai xente que recibe diálise nos seus propios domicilios. Pois o que aprobamos hoxe para a mellor prestación foi unificar a contratación dos servizos de hemodiálise que a Sanidade Pública Galega lle presta a todos estes pacientes. Como decía, son 200 millóns de euros divididos nos próximos 4 anos. Para eso, para que decía, garantir unha prestación homoxénea, que todos os servizos se presten con os mesmos requisitos, nas mesmas condicións, cos mesmos equipamentos e, ademais, engadiremos nesta nova contratación requisitos a maiores, que ata agora non estaban nos procesos de contratación, que eran, xa digo, non estaban centralizados. Buscamos que máis aló da propia diálise se ofrezca unha atención integral aos pacientes, pois cando sexa necesario presencia de profesionais da psicología, nutricionistas, fisioterapeutas. Cando a diálise domiciliaria tamén se exixirá un servicio de asistencia técnica cunha resposta inferior sempre ás 24 horas, con formación ao paciente para o manexo no que corresponda, no que poida dos propios aparellos no seu domicilio e tamén se valorará a xestión ambiental. Estes son procesos que consumen moita auga e serán moitos residuos. Por lo tanto, eso tamén será tido en conta na nova adxudicación. Cambiando de área, a Consellería de Economía propuso e o Consello aprobou a destinar 1,9 millóns de euros á contratación de universitarios galegos para que poidan facer en empresas ou en centros tecnolóxicos a súa tese doutoral de carácter industrial. Isto ven da intención da Xunta de Galicia de ser vinculando investigación e actividade académica con necesidades empresariais. Ao final se trata de colaboración público-privada, que as empresas e a Xunta e as universidades colaboren e remen na mesma dirección e o que buscamos con estas axudas é permitir que estes titulados universitarios poidan realizar, como decía, o seu doutoramento, o seu proxecto de investigación en empresas ou en centros de investigación directamente, en centros tecnolóxicos, directamente, centros tecnolóxicos ou empresas, e que ese proxecto de investigación, de doutoramento, teña que ver coa resolución de necesidades que permiten ás propias empresas, coa resolución de problemas que teñen esas empresas, é dicir, que sexa un traballo práctico o que, además, vai facilitar en moitísimos casos a inserción laboral posterior neses mesmos centros ou empresas dos universitarios que se acollan a estas axudas. Outro acordo tamén, a proposta da Consellería de Economía, é o de destinar 4,5 millóns de euros a 2 liñas de axuda para mellorar a competitividade das PEMEs a través de mellorar a innovación e o deseño. Queremos, con estes 4,5 millóns de euros, apoiar ao redor de 60 proxectos en PEMEs e mobilizar o doble de cantidad, 9 millóns de euros. Está dividido en dúas partes, en 2 programas, ese total de 4,5 millóns de euros. O primeiro é o programa Deseña PEME para favorecer proxectos de innovación no deseño de produtos e servicios, promover melloras na marca e identidade desas PEMEs. Isto adicamos 1,5 millóns de euros e outro programa Innova PEME para favorecer innovación nos procesos de produción e nos procesos organizativos destas PEMEs. Esos son 3 millóns de euros. Son axudas importantes, poden chegar ao 50%, se poden beneficiar, antes non se podía, as entidades do terceiro sector e as PEMEs TIC, a toda agora as PEMEs do sector TIC non podían entrar, e ademais vai ser requisito a maiores, que non existía hasta agora, a difusión do plan de innovación realizado para que poidan aproveitar outras PEMEs, aínda que non se beneficiaran da axuda que se tivo a PEME, que despois terá que difundilo. Un programa non novedoso, pero sí que exitoso. Na súa posta en marcha, estas 2 liñas de axuda permitiron impulsar máis de 250 proxectos innovadores e mobilizar un investimento de máis de 40 millóns de euros. Outro acordo importante en materia económico ten que ver coa aprobación dun novo proxecto industrial estratéxico, o proxecto promovido por ENCE,
para a instalación dunha nova fábrica na comarca porriñesa das Pontes, nas Pontes de García Rodríguez concretamente. Saben que esta área forma parte da chamada área de transición xusta para primar especialmente as zonas que máis directamente recibiran os impactos negativos da transición enerxética. Aquí hubo unha central térmica de Endesa, que en principio decidiu pecharse, decidiu en principio, logo pechaba supostamente, porque aos 3 meses retomou parte das súas actividades, activaron 2 dos 4 reactores, estaba previsto o peche neste mesmo mes de xuño e as noticias que temos é que continuarán como mínimo ata setembro. En definitiva, falta de planificación que é o que non queremos facer respecto aos proxectos alternativos que acabará habendo que instalar nas Pontes, xa se está traballando, xa hai varios, ademais, como saben, previstos, a planta de hidróxeno verde de Reganosa, EDP, a fábrica de neumáticos de Century Tire e agora se engade este proxecto de ENCE. Por lo tanto, acordamos declarar proxecto industrial estratégico a planta de pasta reciclada que a empresa ENCE quere instalar nas Pontes. Xa digo, un proxecto innovador nesta fábrica, según digo os seus promotores, vai se levar a cabo un proceso que vai ser pioneiro a nivel mundial. Que queren facer? Pois producir pasta reciclada branqueada a partir de papel reciclado, fundamentalmente cartón. É certo que hai outras fábricas que xa recuperan fibra, pero non hai ninguna fábrica que, ademais, faga o branqueado desta pasta recuperada. O obxectivo é tratar 160.000 toneladas de papel cada ano, producir 100.000 toneladas de pasta con estas características, destinada fundamentalmente a embalaxes e papel tisú. A previsión de investimento son 125 millóns de euros e a creación de, cando menos, 120 postos de traballo directos, ademais dos directos mentras se construye a fábrica, despois os indirectos relacionados coa actividade principal. 120 directos. Con este das Pontes xa serían 5 os proxectos industriais estratégicos declarados pola Xunta de Galicia e, aproveitar outra vez para insistir na necesidade de moitos dos proxectos industriais estratégicos están esperando, xa iniciaron a súa tramitación, pero siguen esperando axudas económicas dende os fondos Next Generation. Non vou repetir outra vez a problemática, ningún deles ten a día de hoxe financiamento asegurado. Acordo, a proposta da Consellería de Emprego ten que ver coa reinserción laboral dos extraballadores de Alu Ibérica. Un dos sectores máis afectados nos últimos anos foi a de industria electrointensiva, polo costes, basicamente, non só, pero basicamente polos costes enerxéticos, por lo tanto, isto deu lugar a despedimentos, a situacións que é necesario atender respecto dos traballadores, respecto das persoas desempregadas dentro das administracións, dentro logo da Xunta de Galicia, e por iso facémolo, e o seu Consello da Xunta de Galicia aprobou asinar un convenio coas organizacións sindicais e empresariais para facilitar a reinserción laboral dos 313 persoas afectadas polos despidos que se produciron en Alu Ibérica no ano 2022. Eran, por lembrar, máis de 300 persoas desempregadas, unha idade media, ademais, elevada desde o punto de vista de encontrar un novo traballo, máis de 43 anos, e o que facemos é destinar 1,5 millóns de euros a todo o ano 2025 para facilitar que estas desempregados atopen un novo traballo ou podan emprender por eles mesmos un novo negocio. Non é unha fórmula novedosa, se utilizou xa noutros momentos. No 2020 hubo o programa Empreganá para os afectados do sector naval, Empregatex para traballadores do téxtil e agora se fai este programa específico para os desempregados, para as persoas afectadas de Alu Ibérica. Que se busca con este programa? Mellorar a súa formación, reorientar as súas competencias, reciclaxe profesional, tratamento personalizado, contacto con empresas que os poideran contratar, incentivos para que os traballadores se impliquen plenamente neste programa de reinserción, xa digo, en definitiva, un programa diseñado para axudar, esperemos que sexa así, xa foi en outras ocasións, a maioría destas persoas a encontrar un novo traballo adecuado coa súa formación ou, senón, darlle esa formación necesaria para que poidan atopar. E, por último, da Consellería de Educación, acordo importante e potente que é a aprobación da oferta de formación profesional para o curso 2023-2024. Saben que levamos anos apostando pola formación profesional, ampliando a rede de centros, ampliando as titulacións, promovendo a FP Dual en colaboración coas empresas, e isto xa deu os seus froitos. Xa o dixen outras rodas de prensa, cando se levaban acordos relacionados coa formación profesional, hai unha cifra que fala por sí sola. Dende o ano 2009 aumentou a matrícula en formación profesional un 75%.
En apenas 14 anos chegamos este ano a superar os 60.000 alumnos e, ademais, a inserción laboral correu en paralelo ao aumento de plazas e a día de hoxe é moi salentable. Máis do 85% dos alumnos que fan un FP normal, non dual, atopan traballo en un período corto de tempo e o 100% dos que cursan un FP dual atopan traballo, por regla xeral, nada máis rematar os seus estudios e incluso antes. Pero, bueno, isto significa que imos polo bo camiño. Se creou, como saben, o ano pasado unha dirección xeral específica de formación profesional e hai que seguir intentando adaptar a FP ás necesidades do mercado actual. Pusemos en marcha hai uns meses un plan que chamaba Plan Conecta FP Galicia, que consistía basicamente en consultas nunha relación moi estreita pois con todo o tecido productivo galego. Participaron máis de 10.000 empresas, dende PEMES ata empresas moito máis grandes, máis de 300 asociacións e clústeres empresariais, máis de 300 centros educativos. Este plan tivo as súas conclusións, esas conclusións foron estudiadas e son as que nos levan agora a tomar o acordo hoxe no Consello da Xunta de Galicia que aprobar, como decía, a oferta de prazas de FP en Galicia para o curso 23-24. É a oferta de FP máis alta, máis numerosa da historia da comunidade autónoma. O vindeiro curso vai haber 42.174 prazas de novo ingreso en FP, é dicir, un 12% máis que este ano. Se crean 4.500 novas prazas, o que supón que a oferta vai medrar en todas as áreas e en todos os sectores. Galicia contará con 182 titulacións entre ciclos, másteres de FP e tamén formación para persoas con necesidades educativas especiais, é dicir, unha FP inclusiva, tamén moi importante, con moitas plazas. Hai 9 títulos que se van a impartir por primeira vez en Galicia. Son 2 ciclos de formación para a mobilidade segura, un ciclo de electromedicina clínica, outro de caracterización e maquillaxe, outro de excavacións e sondaxes e outro de posimpresión e acabamentos gráficos. Vai haber 2 másteres de robótica, outro de sistemas de finalización de telecomunicacións ferroviarias, outro de teoría enerxética, un programa de estética adaptado, decía antes, a alumnos con necesidades educativas especiais, FP inclusiva, e vai haber 3 ciclos que adquiren unha nova dimensión porque enriquecemos o seu currículum para profundizar nunha alta especialización dos alumnos e, por lo tanto, unha alta empregabilidade. Son ciclos orientados a automoción para vehículos de competición, automoción para vehículos industriais e un ciclo dual de cociña agroecolóxica. O vindeiro curso, ademais, vai haber melloras en todas as modalidades de formación profesional. Consolidamos, como decía, FP dual, que ten esa altísima, 100% tasa de inserción laboral. Ampliamos FP dual, como decía, incorporamos 2 novos ciclos duais na provincia de Lugo, un ciclo en Son e outro ciclo en navegación e pesca de litoral. Estes 2 ciclos son duais e haberá outro ciclo dual na Coruña, un ciclo de excavacións e sondaxes. Aumentan tamén un 55% as prazas de novo ingreso para másteres, chegan a 1.082 e os alumnos galegos van poder cursar 20 másteres de FP, 3 deles son novos. Reforzamos a FP a distancia tamén, aumentamos nun 74% as prazas de novo ingreso, chegamos a 7.470 e, por primeira vez, tamén vanse poder cursar másteres de forma de xeito non presencial. E tamén apostamos, como decía, pola igualdade de oportunidades ao reforzar os programas formativos para alumnos con necesidades especiais. As prazas de novo ingreso, as prazas inclusivas, aumentan un 17% e chegan a 630 repartidas en 12 centros diferentes de FP. E, por último, coa intención de que calquera persoa que decida cursar unha FP poida facelo con independencia de onde vivan, facemos tamén un reequilibrio territorial aumentando un 10% as prazas de formación profesional no ámbito rural, en concellos rurais. Por tanto, xa digo, isto hai moitas máis datos que dar, estos serían os principais da oferta que hoxe aprobamos no Consello da Xunta de Galicia de FP, tanto dual como FP tradicional, por así decirlo, non de carácter dual, máis alta da historia de Galicia, consolidando esa tendencia ascendente e consolidando tamén a empregabilidade tan alta que teñen os alumnos que cursan estes ciclos formativos. Quedo a súa disposición, como sempre, para calquera pregunta que quieran facer. Bos días, presidente. Eu quería facerlle varias preguntas. A primeira é polas queixas dos alumnos de FP modular que queixase de que teñe que terminar a distancia
a súa titulación. Quería preguntarlle tamén por que a vicepresidencia segunda non está vinculada ao ámbito económico, si ao medio ambiente, como é tradicional, que unha das dúas vicepresidencias este vinculada á economía. E logo sobre o que está a suceder en Ourense, unha vez que Manuel Baltar dixo que non quería, que renunciaba a presidir a Deputación, quería preguntarlle ata cando vai ser presidente do partido en Ourense e cando se vai celebrar un congreso. Si que é así. Gracias. Sí, perdón que estou buscando un bolígrafo. Sí, eso topei. Vamos a ver, a primeira, perdón que non os puedo apuntar, a primeira era sobre a FP. Sí, coñezo. Todas as persoas que iniciaron unha formación profesional dun xeito presencial rematarán de xeito presencial. Non sei se esa era a pregunta. Non van ter ninguna variación as persoas que empezaron respecto do xeito de rematalo. Isto, ademais, o quero deixar ben claro porque así o transmitiu no Consello da Xunta de Galicia ao Consello de Educación. A segunda pregunta era respecto a... Bueno, un tema de organización do goberno. Recordarán que durante moito tempo unha sola vicepresidencia, non era unha vicepresidencia que ostentaba eu mesmo, non era unha vicepresidencia de ningún carácter, era vicepresidencia única da Xunta de Galicia e foi a partir do ano 2020 cando se decidiu facer dúas vicepresidencias e darlle unha delas un contido máis económico e outra, se quere, un contido máis de coordinación. Por tanto, agora que se volve a reorganizar a Xunta de Galicia, eu decidín, ao final, unha decisión miña, efectivamente, que se mantiveran as dúas vicepresidencias e que recaeran en dúas persoas concretas, coñecidas, por tanto, unha estrutura diferente, son quere decir, ni moito menos, que se descoide a importancia enorme que ten a área económica e de promoción empresarial e tamén de política enerxética na Xunta de Galicia. De feito, se manteñen as mesmas competencias, non hai ninguna variación estrutural aí, e, por suposto, coas capacidades de coordinación que sexan necesarias. A última pregunta, efectivamente, onte Manuel Baltar anunciou a súa decisión, xa saben a valoración que eu fixen da mesma, lóxicamente, cando se celebre un novo congreso na provincia de Ourense, estou seguro que Manuel Baltar xa non optará ele, polo tanto, ou polo menos eso me transmitiu, haberá outros candidatos e os compañeros terán que decidir. Non hai previsto facer ningún congreso provincial inmediato. Temos agora mesmo un período electoral, unha campaña que se vai convocar dentro de moi pouco. Saben vostedes que os congresos se celebraron, pois non hai demasiado tempo. Eso non quere decir que se vayan a esgotar, nin no caso de Ourense, nin en todos os casos os períodos. De feito, os últimos se fixeran antes do período inicial de mandatos dos presidentes provinciais. Por tanto, aí non hai ninguna previsión ao respecto, máis que, o lóxico é que aí se producir un cambio en Ourense cando toque. Sí, ¿qué tal? Presidente, buenos días. Bildu vuelve a ser motivo de enfrentamiento. ¿No le parece preocupante que la campaña se caliente con el elevado nivel de confrontación que estamos viendo? Muchas gracias. Sí, me gustaría que non fora así, pero a verdade é que entrando casi nesta rolda de prensa me comentaron as declaracións do delegado do Goberno en Madrid, pois que non me extraña que con ese tipo de comentarios asa reaccións airadas de moitísima xente. Eu creo que hai cosas que non se poden decir. Eu pido un pouco de moderación. Xa digo, non coñezo, dende logo, si é certo que diso, me parece gravísimo. Creo que xa saliron a matizalo, a decir que non se dixe exactamente. Creo que deberíamos facer unha campaña en positivo e non decir unha serie de cousas que non levan a ninguna parte, non deberon decir eses disparates, si o que leín, xa digo, vindo pa aquí, foi o que realmente se dixo. Boa tarde, presidente. Dúas preguntas. Unha é referente a Altri. Que posibilidades existen a día de hoxe, de que o proxecto de Altri vai adiante, toda vez que o Goberno do Estado confirmou a negativa a chegar financiamento extraordinario, e tamén se no seu día, por dicirlo así, foi unha boa idea da Xunta de apostar por este proxecto, que había algunhas voces que ao mellor decían que non era o máis adecuado. E a segunda cuestión é referente a Grinalia, despois de que vendera a multinacional francesa Engie unha serie de dereitos eólicos, si teñen coñecemento si neste lote, por decirlo así, vai algún que afecte a autorizacións da Xunta, sobre todo referidos ao mellor a PPAs para Alcoa, e que valoración fai desta operación de Grinalia, vendería a multinacional? Gracias.
Sí, vamos a ver, respecto a Altri, sí, por suposto, sigo pensando que é un magnífico proxecto e que se podía estar xa construindo. Falamos moitas veces no Consello e fora do Consello deste proxecto, o que lle falta é o financiamento respecto dunhos cartos que siguen embalsados e parados, e xa non sei canto tempo, desde logo o ano que levou de presidente, e moito antes sin que se saiba por que eses famosos PERTES industriais que nunca se convocan, esas asignacións a dedo que estamos vendo respecto a algúns proxectos moito menos maduros que o de Altri, por tanto, insisto, puden coñecelo máis en profundidade este ano, un magnífico proxecto, o que fai moito todavía máis inexplicable, que non recibo financiamento e mesmo as contradicións. Eu xa dixen que tuve unha chamada, que eu contaba na última rol de prensa, do novo ministro de Industria, que lle agradecín, ademais, poñendo esa disposición e falándome concretamente do proxecto de Altri e que creía que debíamos falar ou pasar a campaña do 28 de maio. Eu lle reiterei en uns días que estaba disposto a falar, tanto eu como naquel momento vicepresidente primeiro da Xunta de Galicia, agora hai unha nova responsable que, vamos, podo asegurar que estará o día completamente. Este é un proxecto fundamental para a Xunta de Galicia de todo o que ten que ver con Altri, podía ser recibida polo ministro en calquer momento. O ministro nin sequera está en funcións a día de hoxe, e, polo tanto, eu non tuve en resposta desa carta recordándolle o compromiso que queríamos falar, manifestándome tamén a miña preocupación, visto o que me dixera él e o que dixo públicamente a vicepresidenta económica, e isto, como mínimo, merecía unha aclaración entre administracións serias. Eu intento que a Xunta de Galicia o sexa, e creo que o consigo. E moito máis nesto. Espero que o Goberno de España demostre a súa seriedade respecto da necesidade de aclararnos por que hai esa disfunción entre o ministro de Industria e a vicepresidencia económica e que vai pasar, por fin, coa convocatoria de todos os PERTES que afectan a estes proxectos e a outros. Decía, con ocasión do proxecto industrial estratégico que acabamos de aprobar, que hai moitos destes proxectos industriais, moitos centros de postos de traballo dependientes de PERTES que nunca se convocan. Respecto a outra pregunta, sí, bueno, efectivamente, coñecimos, decir que non se nos pediu autorización porque non temos a capacidade de dalo, non? Coñecimos esta operación que parece ser que é bastante habitual entre operadores enerxéticos, e o que eu podo asegurar é que as condicións nas que se produciron as autorizacións que tiña Greenalia, o novo propietario ten que mantelas sin ninguna dúbida, e os compromisos tamén, e senón, dende logo, pois esas autorizacións, se estaban condicionadas a eso, non terán validez. A miña pregunta é se Alberto Núñez Feijóo non incluíra nas súas listas para o Congreso a varios, a parte dos seus conselleiros, vostede faría unha remodelación do Goberno como a que fixo? Gracias. No, pero eso, vamos, perdón, estaba pensando. No, dixen, pois dixera un par de semanas antes que eu estaba moi contento como o Goberno que estaba traballando moi ben. Estou casi tan contento como ver que hai xente tan boa, e probablemente podían ser máis, non o sei, xente tan boa que no futuro Goberno de España, que eu espero que se conforme, levarán ese selo galego e esa preocupación, e espero que esa xestión para que asuntos absolutamente ignorados durante todo este tempo sexan por fin atendidos polo Goberno central. Por tanto, eu dixen que isto se convertía nunha oportunidade e o meu deber era cerrar a remodelación canto antes intentar pechala ben. Sinceramente, creo que o conseguín, hai opinións, por suposto, pero creo que dende aquí fixemos o que había que facer. Eu estaba moi satisfeito co meu goberno e estou moi satisfeito de ver que son tan bons que eu agardo que conformen o futuro goberno de España, se é que é posible despois das eleccións. Hai uns momentos pronunciábase tamén Tellado sobre a decisión de Baltar, e as súas palabras insinuaban que grazas a esa saída se pode pensar nalgún apoio a un novo candidato ao Partido Popular. Quería saber se o PP está buscando algún tipo de acordo con outros partidos para que haxa un novo candidato popular na Diputación de Ourense, ou se hai algún pacto fechado, porque eso quedaba a entender Tellado nas súas palabras. E depois tamén, con respecto á FP, que comentaba antes, precisamente os seus sindicatos criticaban duramente o peche de aulas de varios centros de FP, claro, decían que non ten sentido anunciar novas prazas cando se están pechando
centros de FP en sitios importantes de Galicia. E despois, con respecto á remodelación do goberno, quería preguntar, claro, vostede acaba de dicilo que esta remodelación prácticamente veu imposta por Feijóo, porque hai unhas eleccións. Quería preguntar se estes novos conselleiros, este novo equipo que entra agora no seu goberno, vai poder traballar, como máximo ten un ano, pero se hai eleccións anticipadas este ano, a súa capacidade de maniobra vai ser mínima. Non sei se teñen algún proxecto pechado que teñan que realizar ou simplemente estarán aí como estará o novo delegado do goberno. Gracias. Bueno, a primeira, non coñezo as declaracións de Tellado, pero polo que decía vostede, entendo que estaba constatando unha realidade. Efectivamente, Baltar era o candidato, non se daba en ninguna outra provincia, pero ele anunciara públicamente, ninguén dixo o contrario, que era o candidato do Partido Popular, estou falando antes das eleccións, a presidencia da Diputación Provincial. Ora, lóxicamente, onte anunciou a súa decisión, ni siquiera vai ser concelleiro, por lo tanto, a obriga do Partido Popular é buscar unha nova persoa e seguir reivindicando o dereito a presidir a Diputación, non saben vostedes, a un diputado da maioría absoluta. Non hai ninguna novidade respecto a isto, pero todo o mundo entenderá que agora o Partido Popular tenemos que falar entre nós. Isto é unha decisión que só nos corresponde a nós, saber quen sería a persoa que debería finalmente presidir a Diputación, pero que a Diputación, vamos a ver, ainda non se constituíron os concellos. Se anuncia, non sei se é así, bueno, por lo que salía na prensa, que se pode incluso retrasar a constitución da Diputación Provincial por unha serie de recursos electorais. Andará vostede que nestes momentos eu o que sei, o que teño por diante, e ademais falo por min, e creo que falando por min, falo polo Partido Popular de Galicia, agora o que hai que facer é falar co Partido Popular de Ourense intentar buscar un novo candidato cando toque a presidencia, candidato ou candidata a presidencia da Diputación de Ourense. Respecto da formación profesional, bueno, eu intentei dicir, cando introducía o importante acordo de hoxe, é que o objetivo da FP ten que ser inserción laboral, clarísimamente. A parte, eu estou seguro que o aumento do 75% destes anos nas prazas é porque os que se matriculan ven unha saída laboral fiable, estable e certa. Por tanto, as novas prazas que se crean, os novos ciclos, veñen derivados deso e tamén, se se suprime algún, que volvo a insistir, moi importante, volvo a ler, non tiña antes o papel, porque tomei nota do que dixo o conselleiro no Consello, todos os alumnos que iniciaron un ciclo ordinario na modalidade presencial, o curso 22-23 van poder rematarlo de xeito presencial no 23-24. Por tanto, isto que quede claro, e a partir de aí intentaremos adaptar. Os recursos son os que son, por moito que os aumentemos, a vixencia de ciclos que permanecen ou a creación de outros novos, as demandas laborais. Non tería moito sentido manter ciclos se non teñen demanda. De feito, os ciclos ordinarios presenciais que pasan a distancia, fano, teño que dicir, a petición dos centros, e que dicir tamén que son únicamente 7 ciclos en Galicia. E a oferta modular, o que queremos é chegar a máis poboación. Esa é a razón de facer aumentar a oferta modular. Traballadores en activo que queren seguir formándose sen deixar os postos de traballo, persoas que precisan conciliar, poboación do rural, esa é a razón de aumentar a oferta modular. O último era sobre... sobre se había algún proxecto pendiente aí. Bueno, que teñen que empezar a traballar teñen que empezar a traballar no primeiro momento. De feito, en canto rematou a toma de posesión, como é habitual, xa tivemos un consello e os dous novos conselleiros tiveron que, os tres, porque había unha que cambiar de responsabilidades, xa defender os asuntos das súas consellerías, porque os anteriores conselleiros e conselleiras xa non estaban aí. Por lo tanto, aquí hai que empezar a traballar dende o primeiro momento. Defenderon, lóxicamente, a primeira vez, coa información que se transmitira, pero aquí hai que poñerse a traballar e traballamos con normalidade. Isto é unha pregunta recurrente, o entendo, que estou traendo con normalidade e as persoas que o asumen, igual que me pasou a min cando tomei posesión por primeira vez, igual que me pasou a min cando tomei posesión como presidente, aquí hai que poñerse a traballar dende o primeiro día e o período de adaptación, que pode ser lóxico, ten que ser mínimo.
Sí, presidente, volvendo a Ourense, pero o Concello, non sei se teñen xa algunha resposta á oferta que trasladou onte o candidato Manuel Cabezas, a BNG e PSOE, para, bueno, buscar un acordo un pouco de última hora que impida que Jácome sexa o alcalde. Non sei como está este asunto. Gracias. Pois mire, pregunteino antes de entrar no Consello de Asunta, que hoxe empezou un pouco máis tarde, ás 11 algo, e non, salvo que se producira alguna novidade. Saben vostedes que hai máis dunha semana se fixo unha primeira oferta, saben vostedes tamén a contestación, bueno, decir outra vez, repetir, disculpen o saben, primeiro sí e logo non do Partido Socialista, calada por resposta e manifestacións públicas de responsables do BNG dicindo que baixo ningún concepto. Onte volvimos a reiteralo, a primeira vez era unha invitación a unha reunión, nin falar querían, e onte foi xa unha proposta formal. Dende logo, hoxe, xa digo, hai un par de horas, 3, ningunha resposta se producira, por lo tanto, entenderán vostedes que así é moi complicado. Sí, presidente, en relación co tema de Ourense, non sei se, tendo en conta que non hai ese pacto posible, cree vostede que, ademais, é un mantra do Partido Popular, se debe ser Jácome o alcalde, tendo en conta que é a lista máis votada, con respecto tamén a Ourense, pero na Diputación, coa renuncia de Baltar, teñen vostedes garantido que o PP manteña a Deputación, e nese sentido teñen algunha negociación aberta precisamente con Jácome, e xa en clave máis estatal non sei se considera que o Partido Popular lle pode penalizar os resultados o 23 de xullo, os pactos que está a ter Feijóo con Vox en lugares como a Comunidade Valenciana. Gracias. A primeira pregunta, bueno, enlazando un pouco coa resposta que acabo de dar, hai unha oferta formal do Partido Popular como lista máis votada para que se conforme un goberno entre as tres forzas, que xa digo, non foi por dúas veces formulada, a segunda dun xeito máis formal, e non houve resposta. Por tanto, vostedes coñecen a lei electoral e a data de conformación das corporacións municipais. Non se poderá decir que o Partido Popular non intentou outras alternativas, pero, oiga, resulta que as outras dúas forzas parece que non están por labor. Eu sempre dixen, a pesar de todo o que decían, o que dixeron en campaña, o que dixeron nada máis rematar as eleccións, que se iba a ver enseguida e se veu que Ourense é unha peza máis que non lles pode nin o Partido Socialista nin o BNG distorsionar o seu plantexamento xeral que teñen outros concellos que parece ser que lles importan moito máis e que se basean en que co Partido Popular absolutamente nada en ningún sitio. Eu o lamento moito e de verdade que me quedo coa conciencia moi tranquila. Os meus compañeiros o intentaron e saberon vostedes o resultado. Eu non digo que ainda non poda ser posible, pero cada vez queda menos tempo. Respecto á Diputación, non, lógicamente non a temos garantida. Estamos a un diputado, por moi poucos votos, é certo, pero a un diputado da maioría absoluta, por lo tanto, non está garantida neste momento. Tampouco existe ningún tipo de pacto, pero non está garantida a presidencia dun diputado ou diputada do Partido Popular da Diputación de Ourense. Nós, desde logo, ímolo intentar e creo que legitimamente temos dereito a intentalo con eses resultados. Pero a día de hoxe, e é certo que non falta tan pouco tempo como para a constitución do Concello de Ourense, esa é a situación. Respecto á terceira pregunta, mire, onte, nestes días anteriores, xa fun preguntado sobre cuestións similares, incluso onte na sesión de control, falaba a portavoz do BNG dunhas declaracións de Alberto Núñez Feijóo, volvo a decir o mesmo. Alberto Núñez Feijóo falou como presidente da Xunta de Galicia respecto á situación de Galicia. Sempre o mantivo, e eu quero recordar de que as moitísimas posibilidades de obter concelleiros de Vox en Galicia nestas eleccións municipais tivo un no Concello de Avión. Por lo tanto, a situación en Galicia é a que eu me alegro moito de que sexa así respecto á situación noutras comunidades autónomas. Eu non podo dar consellos ni siquiera opinións, igual que non me gustaría que mas deran a mí sobre o que hai que facer en Galicia. Por tanto, eu a coherencia de Alberto Núñez Feijóo se mantivo absolutamente aquí e estou seguro que está intentando facer todo o que poida para confeccionar gobernos estables no resto das comunidades autónomas. Desde logo, neso ten todo o meu apoio. Sí, bo día. Non sei se tivo ocasión de falar xa co novo delegado do Goberno, se ten previsto manter algún tipo de encontro. Hai pouquiño que se reunía con Besteiro e xa hai novo delegado do Goberno. No, teño que dicir, onte tuve unha chamada, bueno, algúns de vostedes o saben, dous actos moi seguidos, ademais de unha duración considerable, por tanto, fun dun a outro,
decir, non levo o teléfono normalmente a este tipo de actos, recibí unha chamada en medio que lle devolvín, el non podía nese momento, e despois me dixeron na dirección de goberno que non podía ser ata o día de hoxe. Despois me devolveu a mí, perdón, por contalo todo, eu tampouco podía, estaba no segundo acto, chamei entre un acto e outro, e pola tarde xa me dixeron que falaríamos hoxe. Bueno, hoxe non pudimos falar, foi un día setreado, tuve unha chamada del, supoño que sería para, se era para iso, para saudar e ter un primeiro contacto, eu lle agradezo, sinceramente, en canto acabe esta rolda de prensa vou intentar falar con el, pero vamos, non pudimos falar todavía, pero non, el onte intentou, e eu agradezo e se falaremos con toda a normalidade. Se que era para iso, que supoño que sí. Moi ben, moitas gracias. Unha pregunta tamén volvendo a Ourense, un dos nomes que se pon sobre a mesa para presidir a Diputación sería o do actual alcalde de Pereiro de Aguiar, Luís Menor, unha persona que coñece que traballou vostede de preto aquí na Xunta, que lle parecería, ou que lle parece ese nome como futurible para presidir a Diputación. Gracias. Mire, que se digo que me parece un magnífico candidato, porque creo que un magnífico alcalde, foi un magnífico director xeral, parece que o estou sinalando, me parecería, por suposto, bo, pero tamén hai, eu creo que xente moi boa para optar. Luís Menor saben que, ademais, que onte foi incluído nas listas electorais como candidato a senador, eu agardo, dende logo, que resulte elexido e, bueno, pouco máis podo decir neste momento. Non, é moi pronto para falar diso, volvo a decir, que foi onte cando se produciu a renuncia de quen en principio estaba designado como candidato, ou todo o mundo pensaba que podía ser candidato, e non está nin siquiera conformado, volvo a decir, ningún concello, tampouco o Concello de Ourense, e, polo tanto, non estamos niso. En Ourense tamén hai boa canteira, como no resto das provincias. Moi ben, moitas gracias.